Estas imaxes corresponden ás probas de selección para unha praza de auxiliar administrativo no concello de Chantada, probas que se levaron a cabo hai aproximadamente un mes. O concello convocou unha praza temporal de traballador social a media xornada. O prazo de solicitude rematou o 29 de febreiro. Hoxe, a lista provisional de admitidos e excluídos para a realización das pertinentes probas para acadar esta praza estaba exposta no taboleiro de anuncios da Casa Consistorial, unha convocatoria na que se inscribiron 17 persoas das que en un principio están admitidas 15. Esta lista provisional ten un prazo de subsanación de 5 días hábiles, tras os que se dará a coñecer a lista definitiva de admitidos, o Tribunal Calificador e as datas correspondentes das probas. O procedimento de selección de persoal constará dunha fase de concurso e unha de oposición. A primeira puntuarase cun máximo de 40 puntos de acordo coa seguinte distribución. A experiencia profesional do aspirante outorgaránse como máximo 20 puntos, cantidade que tamén será o máximo puntuable na formación. A fase de oposición dotarase cun máximo de 60 puntos, distribuídos entre o primeiro exercicio escrito, que será de preguntas teóricas curtas, no que se puntuará como máximo ata 40. O segundo exercicio, tamén de carácter teórico, serán 20 preguntas curtas sobre SIUS. Calificarase de 0 a 20 puntos. Quedarán directamente eliminados os aspirantes que no primeiro exercicio non obteñan un mínimo de 20 puntos. A calificación final será a suma das puntuacións obtidas na fase de concurso e na fase de oposición.